A primeira das actuacións a realizar será o saneamento e abastecemento de auga en Quintáns, na parroquia de Isorna, un proxecto que o goberno local tiña en mente dende hai anos, pero que por unha ou por outra razón aínda non puidera executarse. A actuación virá a dar servizo a unhas 35 vivendas deste núcleo, que unha vez rematadas as obras poderán dispoñer destes dous servizos básicos. O investimento deste proxecto ascende a uns 215.000 euros e o prazo de execución dos traballos estímase nuns 6 meses. O outro dos proxectos será a ampliación da rede de saneamento ao lugar de Corques, en Taragoña. Afectará a unhas 25 vivendas. O importe da obra neste caso ascende a uns 100.000 euros. As dúas actuacións están incluídas no Plan Único da Deputación da Coruña de 2022. Tamén asinaba os contratos para dúas actuacións de saneamento e abastecemento que xa están aprobadas, por lo tanto xa licitadas tamén, e como empresa xa a piques de asinar o contrato, que son para o saneamento e abastecemento de Quintáns e Isorna, tamén unha actuación importante de uns 230.000 euros, e tamén o que é o abastecemento de Corques, con tamén unha actuación bastante importante, que ainda que non é unha aldea moi numerosa, si é importante porque conleva que reforcemos a rede do abastecemento desde o depósito de Taragoña, que vai ser quen despois acabe conectando a toda a rede na recta do Araño.